Estades? Ben, bons días a todos e a todas. Nesta rolda de prensa, como é habitual todos os venres, paso a dar conta dos asuntos tratados na Xunta de Goberno desta mañán. En primeiro lugar, está o punto das licencias, no que se consideran 3 licencias favorables para distintas vivendas unifamiliares, 2 na entorna rural e unha terceira no barrio de Guadalupe. No punto 2 aprobamos o proxecto de expediente de suplemento de crédito e un expediente de crédito extraordinario que logo levaremos a pleno xoves. Estes dous expedientes teñen dúas partes. Unha por un importe de 236.000 euros, que o seu obxectivo fundamental é cubrir as horas extraordinarias do personal de servicio de bombeiros. Como xa denunciamos múltiples veces desde esta mesa e en outros foros, os bombeiros son dos servizos máis afectados pola lei Montoro e pola taxa de reposición. Pensade que nos seus millores momentos tuvemos 70 bombeiros neste concello, actualmente temos 43 efectivos e non é un servicio que non podas prestar. Estás obligado a prestalo e debes prestalo en boas condicións. Entón, o único xeito que temos para prestalo nesas boas condicións, dado a diminución do persoal, é cubrindo prazas con horas extras. De aí o volumen de horas extras que recolle. É unha situación bastante absurda, no sentido de que a lei Montoro non nos permite sacar prazas de bombeiros, pero si nos permite pagar horas extras para cubrir esas plazas. A horas extra, como ben sabedes, é prácticamente prácticamente o doble dunha hora normal de traballo, co cal, desde calquera punto de vista de ortodoxia económica, é unha verdadeira barbaridade. Sei que a FEGAMP e a FEM están facendo movementos neste sentido para que polo menos os servizos de emerxencia estén fora da taxa de reposición, pero polo do agora non se conseguiu e realmente é unha situación totalmente irracional a que están obrigando a facer aos concellos neste sentido. O segundo modificativo de crédito é para pago do IBE que lle corresponde á constructora do Parque de Bombeiros, da estructura que iba a ser o Parque de Bombeiros de Salgueiriño. Sabedes que xa se pagou, había unha factura pendente desde os tempos do bipartito, que xa se pagou o que era o principal da factura e quedaba pendente o IBE, pois porque había un problema de unhas dúbidas na valoración do IBE. Xa están resoltas esas dúbidas, entón se fai o expediente para pagar os 163.000 euros que remataría ca débeda que ten o Concello con esa empresa. E logo tamén temos outros 165.000 euros para atender a necesidade de crédito de Incolsa, tamén por un conflito, un contencioso sobre o IBE. Entón, estos 165.000 euros son para provisionar fondos por se acaso ese contencioso que está en marcha, pois se perde e hai que abonar esas cantidades. Ben, no terceiro punto, no punto sexto, damos conta da asinatura do convenio entre o Concello de Santiago e Cogami para desenvolver proxecto de actividades para as persoas con discapacidade na anualidade de 2017, no que facemos unha achega de 15.000 euros. No número 8, a Conselleira Delegada de Benestar Animal dá conta da concesión dunha axuda para actuacións encamiñadas á protección dos animais de compañía no ano 2007 por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Natural da Xunta, que nos achega 38.949 euros para atención e cuidado de animais de compañía e outros 4.000 euros para a adquisición de equipamento non fusible no refuxio. No punto 9 hai unha serie de recoñecementos de obriga vinculadas a gasolina, autoestradas e temas así. No punto 10 aprobamos un convenio de colaboración entre o Concello e a Cámara de Comercio de Santiago de Compostela, que supón unha achega municipal de 9.000 euros. Tamén no punto 11 aprobase a xustificación do convenio de colaboración que tiñamos ca Asociación Cultural Cidade Bella, no que xustifican o gasto dos 20.000 euros concedidos. Punto 12, o mesmo caso de xustificación do convenio para o padroado da Casa da Trolla, neste caso serían 3.600 euros. No punto 13, a mesma xustificación de convenio de colaboración
ca Asociación Cultural Rocha Forte, a que ya chegamos 3.000 euros, e aprobamos tamén o convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e o Club de Atletismo Santiago, que supón unha chega municipal de 9.000 euros. No punto 15 aprobamos tamén o convenio coa Federación Galega de Baloncesto por 10.000 euros e xa entramos no ámbito das urxencias. Na primeira urxencia aprobamos o proxecto de mellora de accesibilidade da Rúa Tía Castela cun orzamento a licitar de 499.563 euros e un prazo de execución de 6 meses. Esta actuación xa foi proposta no marco do programa Urbana Santiago Norte, e ten como objetivo mellorar a accesibilidade entre a Avenida Lugo e Concheiros. Para iso, instalaremos un ascensor aliñado coas edificacións que dan fronte á Avenida de Lugo e salvando a parte superior coa Rúa Concheiros a través dunha pasarela. Esta actuación, aproveitaremos nesta actuación tamén para renovar todas as redes de saneamento, abastecemento e telecomunicacións. Eu creo que é unha moi boa nova para esta cidade que un proxecto tan demandado por fin vea a luz. No segundo punto é unha corrección de erros nun acordo do pago Orboser da última xunta de goberno sin maior trascendencia. No punto 3 sí que trascendenta porque aprobamos a ampliación da dotación orzamentaria prevista na convocatoria para a concesión de bolsas de comedor e adquisición de material escolar e actividades extraescolares para o curso 2017-2018, aumentando a partida nun 38%, prácticamente nun 39%, da dotación orzamentaria inicial. Eu creo que isto mostra claramente a importantísima aposta que desde este goberno municipal fixemos e estamos facendo e pensamos seguir facendo en políticas sociais. Só indicar que desde o curso 2013-2014 que se deron 118 axudas, bolsas deste tipo, hasta este curso 2017-2018 que elevamos a 791 axudas concedidas, pois son datos creo que bastante claros e a nivel de orzamentaria, pois desde 70.000 euros do curso 2013-2014 pasamos a medio millón de euros no 2017-2018. Creo que as cifras son significativas, son claras e non requiren maior explicación. Na urxencia número 4 aprobamos o proxecto tamén de mellora das condicións de accesibilidade no campo de fútbol de Santa Isabel por 116.000 euros na súa primeira fase e un prazo de execución de 2 meses a partir da adxudicación. Estas instalacións deportivas presentaban bastantes deficiencias en relación á accesibilidade, sobre todo na zona sur. Entón, con este proxecto, o que recuperaremos e reorganizaremos e adaptaremos son os accesos ao interior do recinto desde a porta de entrada e desde a praza da Rúa Campos Santa Isabel ata os novos vestuarios e a zona de graderío. E tamén aproveitamos para actuar sobre os aseos e os laterais da bancada para que quede un estadio perfectamente accesible para todo tipo de persoas. No punto 5 tamén aprobamos o proxecto de reurbanización das rúas Patio de Madres e Castrondouro na súa primeira fase por un orzamento de algo máis dun 1,5 millón de euros e un prazo de execución de 18 meses a partir da súa adxudicación. Estas obras están financiadas con fondos FEDER a través do Plan EDUSI do Concello de Santiago. Imos actuar sobre unha superficie de máis de 4.200 metros cuadrados que permitirános solucionar os graves problemas de accesibilidade na rúa, tanto no acceso das vivendas como para o tránsito dos peóns, que, como sabedes, hoxe en día ten unhas beirarrúas tremendamente estreitas, moi inclinadas e moi complexas para pasar, particularmente con cadeira de rodas ou carriños de bebés. Suprimiránse zonas de aparcamento para esa ampliación da beirarrúa, e aínda que se manterán zonas de cargas-descarga e zonas de paradas de 10 minutos. Tamén sustituiremos o pavimento da calzada, que pasará a ser de formigón e separada da beirarrúa por pezas de granito. Os pasos de peón serán elevados a nivel de beirarrúa e crearemos tamén zonas estanciais con pavimentos de pedra. E ademais de 3 sillas de contedores soterrados. Como dixen, a previsión de execución é de 18 meses a partir da adxudicación e,
máis adelante o concelleiro Rafa Peña presentará máis polo miúdo estas obras. E con isto dimos por rematada a Xunta de Goberno. En o de Castrondouro dices que la acera va elevada sobre... La acera va elevada sempre sobre la carretera. No, pero podes ver como San Pedro. Non, o sea, e beira rúa normal, o que vai elevada son os pasos de peóns, a nivel de beira rúa. Cando van a empezar? Pois, unha vez que este licitados, calculamos máis ou menos 2 meses na licitación, o obxectivo que se empezaran as obras alrededor da primavera. E de Triacastela? Se son 2 meses de... Bueno, pero te sona dar po diante, aquí aprobamos o proxecto, ten que sair a licitación, etcétera, etcétera, etcétera. Non é imposible empezar antes. Pero la licitación empieza a la vez que este proceso... Non, aquí aprobamos o proxecto constructivo. O sea, la licitación... Sí, la licitación virá a Xunta de Goberno en breve. Si non é a semana que ven, a seguinte, si non a outra. Pero son 2 pasos distintos. Ahora é a aprobación do proxecto. Decidimos que queremos facer e como queremos facer. E agora toca decidir quen o vai a facer, que é o proceso de licitación. E la licitación en las próximas semanas, e a partir de esa licitación son 2 meses para adjudicar ese plan. Sí, inicias o proceso de licitación, son 3-4 mesas de contratación que se celebran, presentación de documentación, avaliación de informes técnicos, decisión e un plazo de inicio de obra e logo plazo de execución de 18 meses. Por iso é un proceso prolongado. A adjudicación é máis nunha obra que supón 1,5 millón de euros, non é un proceso rápido. Ese mismo plazo para lo de Triacastela e... Sí, son todas se moven nos mesmos plazos administrativos. Pero non hai que volver a mandar nada a Madrid. O sea, xa está todo... Non, está todo nas nosas mans. En total eran 3 millóns, non? Eran 2 fases. Sí, pero isto que aprobamos é a primeira fase. O sea que... Poderían empezar a principios del año que viene ou non? Non, nos ainda que vou dicir o do alcalde que somos alérxicos a fixar plazos definitivos, eu creo que na primavera estaría ben que estuveran en marcha. E incluso climatolóxicamente venlle moito mellor as obras. Xa dende o inicio hai cortes, non? Sí, claro, xa de feito hubo algúns no proceso de estudios xeolóxicos que hubo previa a realización a redacción do proxecto, sobre se vai ser... Para o tráfico non vai ser fácil, vai ser complicado. A Policía Local vai ter que traballar arreo. E sí que vai haber cortes, claro. O prazo de execución de 18 meses contase coa previsión de que haxa ou poida haber pola zona que algunha aparición das que... Sí, claro. O sea, contase, non? Sí, pero aparicións que señan de temas arqueolóxicos, non outro tipo de aparicións. Que esas non temos, sobre eso non temos competencias. Pero, me refiro que se o prazo de execución xa vai alongado demais por ese tipo de... Son zonas moi delicadas que hai que traballar devagar, facer as cousas ben, entonces por eso se dá un prazo suficientemente amplio de execución para intentar que non haxa retrasos por esos temas. Que se empeza por arriba ou por abaixo? Boa pregunta, non o sei. Non o sei. A pregunta trampa, non? En el punto 2, en la primera, la petición de suplemento de crédito, aparece una segunda parte que habla de cobertura de crédito para hacer frente a una expropiación. ¿Qué partes de bomberos y qué partes de...? Perdón, si, tes toda a razón, non o dixen eu, salteime ese punto. Non ten que ver cos bombeiros, é dunha sentencia. Pero digo, aparece un importe total de 236.500 Sí. euros. Digo, ¿qué parte es de los bomberos y qué parte corresponde al pago de la expropiación? Pois, non sei. Ibache buscar o dato ahora. ¿Y eso, qué parte es? ¿Qué parte es esa? ¿Es del polígono de...? Non che sabré dicir ahora mismo onde exactamente. Alguna cousa máis? Si antes o vocero do BNG dicía que comprometerían o seu apoio aos tratamentos do 2018 dependendo do cumprimento de algunhas das súas propostas como o apartadoiro do ensanche. Confían en que apoie finalmente os tratamentos? Sí, por suposto que confiamos. Creo que
o nivel de cumprimento do pactado nos anteriores orzamentos é alto e así se lle fixo chegar tanto o BNG e o PSOE e eu creo que estamos en moi boa disposición as partes para chegar a un acordo. Pois veña, moitas gracias.